Río mío, ai, Río mío, ai, Río mío. Hoxe ter aquí a un señor, sí, que, bueno, supoño que moita xente non conocerá ou así, pero ten conta de Twitter, está todo o día aí a dar a puta vara. E chámase chamaste Christopher ou Cristo solo? Chámome Cristo, sí. Cristo. Cristo Casas, houses. Houses. Sí, houses. Aparte de publicar recentemente o seu primeiro libro, é o teu primeiro libro? É o meu primeiro libro. Que se chama un Power, o Power Ranger violeta ou azul, ou que son un pouco daltónico, pero era un color así parecido, non? Bueno, whatever. Sí. É de Cuenca. Es de Cuenca. Son de Cuenca. Alguén tiña que ser de Cuenca, quero dicir. Alguén tiña que tocarlle. Cal é a poboación da provincia de Cuenca? A miña poboación, a miña parroquia, chamase Enarejos. E ten 120 habitantes. Enarejos, ten 120 habitantes. Claro, é que, mira, eu só fun, bueno, sí que fun así varias veces a Castela, pero só fun unha vez a unha así, en plan concretamente, a un sitio da Castela, que era cando o meu primo, bueno, un dos meus primos, que teño 9 primos e unha prima, se casou con unha señora de Teruel. Casouse con unha señora de Teruel. E fun Bueno, pero Teruel é Aragón, como lle digas que Castela van chamallar. Non é Castela, pero bueno, eso, en plan que a organización territorial supoño que sería semellante, así. En plan, foi un choque cultural para min ver eso en plan, de pueblos de verdad, en plan de que é un pueblo, 27 kilómetros, o seguinte pueblo, outros 47 kilómetros o seguinte pueblo, é como, porque claro, aquí é todo un continuo en plan sí, urbano, non urbano, pero en plan hai unha aldea, despois outra aldea, en plan hai unha carretera con casas, en plan nunca hai en plan como eso de separación, en plan como das poboacións tan concreta como hai. Pero era como en plan, wow, mima. Pero mima, cantas persoas eras? 100 e pico? 120 persoas, o pobo que está máis preto, máis cerca, está a 13 kilómetros. E ten ainda menos poboación. A 13 kilómetros e ten 70 habitantes. Joder, correndo aí unha tira. Claro, é que eso pareceme surrealista, sí, porque a aldea de onde eu, o sea, son de Boiro, do Concello de Boiro, da parroquia do Concello de Boiro, pero dunha aldea en concreto. Claro, a aldea que eu son xa ten máis poboación que eso. En de que se xa en plan, claro, é unha puta locura, sí. Pero bueno, como se chamaba a túa parroquia? Enarejos. Pero que concello pertence? Enarejos. Cando os povos están tan lonxe unos de outros, teñen concello propio, non é a organización territorial de Galicia é moi propia de Galicia, pode ser que tamén seja un pouquiño das Asturias, pero en Castela, Castela ou Castilla, dice Castela. En Castela non é moi corriente isto de ter como pedanías ou núcleos poboacionais disgregados, poboacionais disgregados cunha parroquia nun deles, non? Cada un ten a súa parroquia porque están tan longe uns de outros que necesitan goberno de proximidade. E quen goberna en Enarejos? Quen goberna? Pois mira, agora mesmo está a gobernar o PP, por primeira vez dende que hai democracia. O que pasa... bueno, isto onde se vai emitir? Que iba a dicir... Eu iba a lanzarme xa a piscina, iba a chamar aquí corrupta a xente e todo. Cancelado nun pobo por de 120 habitantes. Nun pobo de 120 habitantes chamar corrupto, quero dicir, coñecémonos todos. Bueno, cousiñas que pasaran no Concello. E agora está a gobernar o PP, un señor, por certo, moi católico. Moi católico? Moi católico nun pobo que ten un monumento aos maquis. Os maquis eran uns señores republicanos que iban ás montañas a matar curas. Sí, por primeira vez está a gobernar o PP, co único señor católico do pobo como alcalde. Claro, é que a mí pareceme, en plan, como super inverosímil a xente que é católica hoxe en día, e cando vexo, en plan, a xente de Brasil ou a xente de Estados Unidos poñer, en plan, isto, gracias a Deus, tal, non sei que, o noso señor, tal, non sei que, pareceme, en plan, como unha performance, en plan, comídica, en plan, pareceme que non pode ser real, ou así. Bueno, mira, non é unha cuestión da súa identidade, non? Isto non iba sobre identidades, pois mira, hai xente que ten como identidade ser católica e a ver, perfórmalo. Non. Este señor performa catolicidade moito. Abriulle unha páxina de Facebook ao pobo, quero dicir, é un señor católico, pero está moderno. Non lle abriu TikTok ao pobo, pero lle abriu unha páxina no Facebook. Nada, a páxina chamase Ayuntamiento de Enarejos.
pero en realidad é como o seu perfil personal porque está a dar as súas opinións todo o rato, a denunciar a vecinos públicamente que algún día nesto da regulación da protección de datos alguén non terá denunciado a él, nada, e estás poñendo veciños. Cando ver agora a cousa esta da pandemia, dedicábase a pasear polo pobo, cando, como se chamaba isto, o confinamiento, dedicábase a pasear polo pobo, gravaba xente que estaba fora de casa injustificadamente, con 120 habitantes, que ademais podías sair da túa porta e non cruzarte cun veciño en 2 horas. Pois ele iba por aí dando vueltas po pobo co coche, gravando a xente que saía, en plan, bueno, pois como se fora un distópico. A policía de balcón, no, a policía da alcaldía. Buah, claro, bueno, unha cousa boa que ten tamén estar tan longe uns povos de outros é que a policía de verdade, a de uniforme institucional, pasa por ali unha vez ao ano, non... Xa. Nin está ni se la espera. Aquí sí que hai bastante. Bueno, acordeime agora que dixetes en plan o do perfil de Facebook do Ayuntamiento Consello e así, porque hasta a última legislatura, en plan, agora empezou está gobernando en Boiro desde as últimas municipais o PSOE cos apoios do BNG e de 2 independentes, pero antes sempre gobernaba o PP. E antes, a página do Consello de Facebook era o perfil do alcalde. O perfil do alcalde era a página de Facebook do Consello. E agora fixeronlle, cando entrou o PSOE, fixelle unha página de Facebook ao Consello, que é como en plan, un Consello de 20.000 habitantes, acaban de ter... Pero bueno, whatever. Bonito, é así. Moi ben. É claro, bueno, ti por que sabes falar gallego? Estuvestes vivindo en Santiago de Compostela, Pois, efectivamente, eu fixen un intercambio destos sí, denantes chamábanse beca Séneca, pero a ti deronche cartos, a mí non me deron ningún euro. Tivera que estar allí no Momo todo ano poñendo copas, sabes? Todas as noites. O Momo coñeceron en Santiago, non estiveches. Sí. Bueno, se alguén o escoita que pichaleiro, vais a ver que é o Momo. Pois ali estaba eu no Momo poñendo copas para estudiar xornalismo, comunicación audiovisual, XORCAF, na Facultade de Campus Morte da USC. Aprendín galego, pois mira, din aprendido, pois eu que te sei, un ano, nada máis que tiña amigos do Xinzo da Limia, pois tiña que aprenderlo. Entón, eu intento falar limiao, eu digo cousas como eiki. Por outra banda, o médico de Cádiz que sacou un 9,6 na oposición non pode opositar en Gallaecia por non saber gallego. Pero ti, como és... Ai, pobriño, pois mira, o mellor é que estudiou moito para a oposición, porque eu non estudiei para a oposición ninguna e pude aprender galego, ten que escoller. Se sacou tan boa nota, eu non saquei un 9,6, nada, nunca na vida, nada. Nunca tiven esa nota en ningún sitio e aprendín galego. Pois non sei. Como non? Nunca sacaste un 9,6 en nada? Bueno, sí, pero non de cousas destas de xente importante, de opositar e cousas. Bueno, eu quitando en algunha asignatura na carreira ou así, tampouco nunca quitei nada en plan, tampouco. Bueno, whatever. Bueno, no. Claro, é que, bueno, non sei se queres falar concretamente do teu concello ou de ser de Cuenca en si, en xeral, ou así. Bueno, do que ti me queiras preguntar. Hai suficiente identidade en Enarejos como para encher unha hora de contido? En Arejos soamente non, pero a comarca ou a rexión histórica concreta ten contido de sobra para falar de identidade, porque é unha comarca de transición, unha identidade de transición. Queres que falemos desto? No, primeiro temos que... Bueno, sí que... Non me dá la gana. Non, acabouse. No, primeiro, bueno, vouche facer unha pregunta rigurosa e así, que é a... enarejosidade ou a cuenquidade e que características ou coñecementos ou aptitudes ten que reunir un ser humano para ser considerado de tal sitio? Mima. A cuencosidade consiste en ser un chiste sempre, porque tú sais de Cuenca, lle dis a alguén que és de Cuenca, a xente vai rir. Punto. Pensa que non existe Cuenca, entón é ser o chiste sempre dos demais. Que mire, pois ni tan mal. Sobre todo chistes de maricós, porque xa sabes que o rollo este mirando pa Cuenca, pois bueno, teño que escoitalo todos os días, basicamente. Claro, o sea, os de Cuenca pa onde miran, pa onde fiqueires. Bueno, empíricamente contra esta afirmación.
Entón, isto por un lado, a enarejosidade pois consiste en vivir sen un médico preto, non sei, sen pan, sen cousas destas, pois ali en medio da montaña, é que non hai infraestructura, non hai ninguén sabe que existe. Pois é unha cousa moi tranquila de vivir como identidade, porque non che vai molestar ninguén. Onde Ou queda? seja, Ninguén. podes morrer na túa casa e non sabe ninguén hasta dentro de 5 anos, pero polo menos... Eso suena bastante enarejosidadico. Morrer na casa que ninguén se entera en 5 anos é unha cousa que podría pasar na miña aldea, sí. Hai cementerio na aldea, hai bueno, sí, de feito a institución máis grande. A institución máis grande da aldea é o cementerio. É a que máis clientes ten. Buah, mi mãe, que son no para... hai bebés, si, hai xente que ten bebés. Hai xente que, bueno, pois xente que é unha inconsciente e decide reproducirse. Sí, la verdade é que acho que agora mesmo hai máis xente con bebés, porque co rollo isto de que a España baleirada e que eu quero marchar pa o pobo e confinamento e tal, hai xente que está volvendo pa o rural, no? Que lle dicen, entre comillas. Eu coido que agora hai máis bebés que cando eu tiña 12 ou 13 anos e vivía ali, que a miña xeración foi pois como a última de nenos que tivera a escola, porque fun ao colexio ali. Pero agora non hai colexio e si que hai bebés, hai nenos pequenos e van ao colexio da capital da comarca. Pero sí, hainos, non claro, a ver, é que eso pero 2 ou 3. Claro, bueno, despois falamos en plan de identidade de transición e así, pero interésame saber así como era como é a logística diaria en plan da poboación autóctona, en plan como va a onde teñen que ir ao colexio ou ao instituto, ou se queres facer bacharelato, cales son as industrias en plan onde máis se traballa, onde tes que ir ao médico, que faz para ir ao consello. Claro, mira, para un médico isto cambiou moito, cando eu agora xa hai 7 anos que vivo en Barcelona e fará 14 anos que non vivo no pobo, que nada máis que vou a visitar a miña familia, meu pai se que vive ali, e meus primos, miña tía, meus avós que están vivos, viven ali todos, pero eu hai 14 anos que non, cando eu era pequeno había médico, había colexio, había todas estas cousas, pero agora mesmo para o colexio van á capital do comarca e para o instituto hasta cuarto da ESO tamén. Para a capital de comarca está uns 20 kilómetros, está uns 20 minutos en coche por ali, arriba para baixo pola montaña, pero bueno, das chegado. Creo que no pobo hai médico 1 ou 2 días a semana, solamente agora. Xa. Porque isto foron retirándolo. Bueno, o pan é un señor cunha furgoneta que vai facendo ruta por toda a comarca e vende o pan en todos os pobos. Despois hai unha outra camioneta pero de produtos congelados, de pescado e cousas así, de pescado de Madrid, que é o mellor pescado, e o marisco de Madrid tamén. Nada máis, así son as xestións. Despois está a miña tía, ten unha tienda pero pequeña para as cousas básicas, tipo, se queres comprar medio polo, unha hamburguesa e unos yogures. Hostia, que máis queres? E que máis queres? É que un falafel, No, porque un falafel xa a xente, mira, eso si, a xente cultiva os seus tomates, os seus garbanzos, isto cultiva a xente, ten todos teñen un tiño. Bueno, a ver, claro, non lo has comprado ali. Ni os ovos tampouco, todo o mundo ten galiñas tamén. Xa, bueno, eso é un pouco tamén como a Galicia, si, obviamente todo o mundo ten un familiar que teña horta ou que teña ovos ou que teña de todo, así, en plan, tampouco non plan si máis, así. Pero bueno, antes estabas falando así dunha identidade de transición, así. A que te referías con esa identidade de transición? Pois mira, o principal dito a miña comarca chamase a Serranía, ou a Sierra Conquense. A frase que máis repite a xente, que defínenos moito dende que nos anos 70, 80 inventarase a autonomía esta de Castilla-La Mancha, Castela-La Mancha, é serranos, ni manchegos, ni castellanos. Entón, como que é un... Pois tocounos estar en Castela-La Mancha e ali estamos, pero como que non acabamos de existir e non lle importamos a ninguén. De feito, a zona máis despoboada de toda a autonomía, e históricamente non sempre foi Castela, era a parte de Aragón tamén. Entón, é un pouco como que temos unha forma pois que tira máis para Aragón e tamén está nun lado das montañas que separan Castela dos países cataláns e de Aragón, que nos estamos do outro lado dos picos. Entón, vainos moito máis fácil ir para Teruel ou baixar para Valencia, que temos lá 1 hora e 20 minutos en coche, chegar á praia,
que intentar ir a Cuenca capital, que temos a casi 2 horas, en medio das montañas, en medio da meseta. Entón é como que estamos en Cuenca, pero ao final, se tes unha urxencia ao hospital, vais ir a Valencia. E se tes que comprar algo importante, vas ao centro comercial a Valencia, non vas nunca a Cuenca, non tiras nunca para Madrid, nin para Castela. Entón, estamos en Castela, pero non acabamos de serlo. Eu, de feito, de pequeno crieme vindo Canal 9, que era a televisión pública do país valencián, porque eu non tiña a televisión pública de Castela-La Mancha non daba chegado a miña comarca porque non a cobertura non daba para outro lado das montañas. Entón eu creo que invento o manga e todo isto en valencián. Xa está. E o Doraemon e o Shin-chan e todo isto eu vía en valenciano. Eu era un neno de 4 anos castelán en principio, pero ele estaba enchufado a Canal 9. E todos os nenos, non era o especialito ni nada, que era o que había. Os dibuixos eran en valencián. Ay, Dios mío, así quedaste todo extremista, radicalizado, cosas así, a mirar cosas en valenciano. Aí radicaliceime. Ay, Dios mío, sí. Pero non tiña, a televisión española tiñas? Sí, televisión española chega a todos lados. Tú marchas, intentas huir da españolidade e marchas a Hong Kong, televisión española chega, vai detrás de ti. La Chámase Roja, 24 horas, pero chega. bueno, sé La qué. Roja tamén chega, todo a paella tamén chega. A flamenca para encima do televisor, podo lo poñer en Hong Kong, en Buenos Aires, onde ti queiras. Estas cousas chegante. Ya. Bueno, eso tamén, bueno, é algo así que me interesa así bastante a título persoal, é así, porque como moita cousa é así. Cales son os produtos gastronómicos estrela da comarca ou os platos é así? Pois a ver, eu diría que o máis típico é as almortas. As almortas son, vouche explicar, non sei como se di matanza en galego, cando matas o porco un día ao ano, bueno, matanza, pois a matanza, claro, que non tampouco se moi típico ter porcos bueno, na línea sí, pero no resto de Galicia igual non teñen porcos a xente, todo non ten porcos, sí. Moi típico. Vale, pois sí, pois matas o porco en decembre, ¿no? Que é cando chega o frío. Entón, de mentras están ali descuartizando o animal e facendo que si os chorizos por aquí, que si os jamones por alá e todas estas cousas, collese o hígado, non sei como... Bueno, colles o fígado do animal, que o fígado un porco grande, máis grande que a túa cabeza. Colles o fígado do porco, poñenlo nunha sartén grande e se vai desfacendo co calor, porque é unha cousa moi grasa o fígado, e poñenlle como unha harina de almortas, que as almortas son un cereal cancerígeno. Pero bueno, isto sabémoslo dende hai 15, 20 anos, hai 50 non se sabía. Entón, con este cereal, que por algo comerían los pobres porque era cancerígeno, vaise mezclando o fígado, era como unha soupa espesa, como unha crema, como a mesma textura con unha crema de calabacín ou unha cousa así, só que está feita de fígado toda. Isto é o máis típico da miña zona. Despois, na capital, para ali para Cuenca, comen moito os intestinos do cordero, e chamanlle zarajos. Pero non, no meu pobo somos máis de porco que de cordero. O cordero é unha cosa moi castelana. Por a miña zona máis de porco. Pois produtos gastronómicos de porco en xeral, morcilla, o que ti queiras. Canto máis gore, máis enarijoso. Bueno, e despois hai verduras moi boas. Os tomates do meu avó están moi bons, os tomates tamén. Xa, pero os tomates son míticos. Pero non é... Supoño que será tamén unha zona bastante árida, así que non hai demasiadas precipitacións e así. Non. Bueno, hai precipitacións en neve. E neva moito, neva todos os anos. Normalmente, finales de decembro e todo o mes de xaneiro está nevado constantemente. O meu pobo está a 1500 metros de altitude. Entón é bastante alto. En xeral, todos os povos da comarca están bastante altos. Neva todos os anos, chove bastante, é unha comarca onde hai moitísimos pinos. Non é árida como cando baixas pa Teruel ou pa Cuenca capital, que todo está máis seco, non? Ali encima das montañas é bastante verde. De feito, unha cousa típica dali é o auga... Isto en Galicia non se coñece moito, pero no resto de España a xente paga moitísimo diñeiro por esta auga, unha tontería. Solán de cabras, que é unha auga que va dentro dunhas botellas de plástico azul oscuro, un tapón amarillo. Pois esta auga collese no meu pobo e nos outros povos. Xa está, viñera unha embotelladora de Coca-Cola, privatizou. De feito, non, privatizou unha xente de Falange. Que de feito a filla, tú has visto, viches o documental este de un mono, muchos hijos de un castillo, non sei que é dunha señora que é rica e se quere comprar un castillo, ela é moi simpática, moi graciosa, lle cae ben
a todo o mundo que veio o documental e ninguén se pregunta onde sacou os cuartos esta señora que parece tan maja, nunca explica por que rica. Pois mira, esta señora é o filla do señor que privatizou a auga para Solán de Cabras. Entón, a xente de Cuenca non fai moita gracia documental, pero o documental ten Goyas, ten Oscars, ten Ratchis, ten todos os premios que ti queiras e todo o mundo lle encantou. E ninguén se preguntou, pero esta muller é rica porque é falangista ou é rica e punto? Pois non é falangista, como todos os ricos ao final, tamén hai que decirlo. Ya. O sea, que locura, pero claro, o sea, a xente autóctona non vai en plan, pode coller fonte, en plan, coller fonte na agua na fonte, non? Ou así. Claro, sí, na fonte do pobo collemos a auga, que é a mesma que do Solán de Cabras, pero gratis. Xa. Eu, para traérmela aquí a Cuenca ou a Barcelona está moi longe, pero a xente, por exemplo, que era do pobo e marchou vivir para Valencia ou para Cuenca capital, que está máis preto, para Teruel, cando van as findes a visitar o pobo, van con garrafas baleiras e enchelas ali na fonte e levan auga. A auga en Valencia non podes beber do grifo, Xa. É un espanto, é un crimen. Entón marchan con, non sei, 12 garrafas de auga do pobo cada vez que visitan. Ai, Dios mío, que cosa fea, que pobreza. Bueno, aquí todo o mundo vai, en plan, tamén ninguén compra ajo, todo o mundo vai a fontes, así, pero bueno, whatever. Que quería? Sí, espera, unha pregunta así moi crucial, moi crucial. En que crees que a túa experiencia vital difire da normatividade do teu pobo e que características crees que compartes? Vale, en que son diferente do meu pobo e que comparto co meu pobo? Eu non me preparei isto, non sabía que era tan filosófico. Eu comparto... Comparto... Realmente hai moita xente... É que son, a ver, pues, eu que che sei que son maricón, pois obviamente isto che vai a dicir todo o mundo que é un pobo de 120 habitantes, pero bueno, é unha cuestión estadística. Se somos, eu que che sei, o 10% da población, no pobo ten que haber un maricón, dos. Obviamente non imos cortar outra persoa un brazo para que sella 1,2, pois eu son 1,2. Son máis gordo e xa está, ocupo o espacio de 1,2. Bueno, Dios sí, pero... Bueno, máis diferente, eu que che sei, pois non sei, a mí non me gusta moito comer porco, a verdade. Aí son super disidente, a verdade é que co rollo da dieta son moi disidente da miña familia, que é moi tradicional nos platos que fai e todo isto. Unha vez fun facer voluntariado a Bolonia, un verán, e cando volvín quisen cociñar boloñesa e risotto italiano e tal, e aínda está a miña familia vomitándolo, onde non lle gustou nada, e non saiu nada mal, que coido que cociño bastante ben, pero isto de probar un plato mima, arroz con vino, aínda están flipando, penso. Pero esta miña familia, seguramente hai xente no pobo que sexa aventureros gastronómicos a tope. Que me parezo máis? Pois eu creo que temos un carácter moi obstinado por ali, porque ao final, cando tens que facer tantísimo esforzo para cousas básicas como ir ao médico, xeras unha tolerancia a frustración que isto compártolo bastante. Pois bueno, pois veña, calma. Que teño que facer 34 formularios distintos para unha merda de trámite burocrático, pois fágolos, que máis dá? Si total non está a 2 horas e media en coche como se estivera no pobo, estou aquí en Barcelona, pois fago 34 formularios. Bueno, a ver, eso, bueno, claro que obviamente o sea, de onde non sei, obviamente marca moito a persoa que eres e así, pero bueno, eso é bastante común para moita xente. Eu pensei que me ibas a decir algo porque o di moita xente, incluso xente que é daqui, así, en plan, moito de desarraigo, así, de onde é do pobo ou de onde sexa, en plan, polas súas malas experiencias, en plan, como na infancia e na xuventude, así. A ver, estou un poquinho desarraigado, sí, por las circunstancias da vida, pero non porque odio o pobo nin lle teño respeto ningún. Eu experiencias, pois mira, no pobo eu na clase de primaria éramos 5 persoas. E as outras 4 eran mulleres, eu era o único home. Entón, eu a verdade é que homofobia, porque eu pluma tiña, eu son maricón de nacimiento, eso non se arregla. Pluma tiña. Entón, explícoche. Non padecí moita homofobia nin a clase nin ao pobo. O que sí que pasa é que en verán é o típico que o pobo ten, eu que che sei,
tiña 200 habitantes cando eu era pequeno, no 120 como agora. Pero ten 200 habitantes, en verán de golpe somos 500 ou 600, porque ven pois, toda a xente que migrou nos 60, 70 para a cidade, volta para o pobo o mes de agosto, trai os seus nietos que consideranse do pobo, pero viven nunha gran cidade, non? Entón, estos nenos que viñan 2 meses ou 15 días en verán, e que tamén eran os meus amigos de verán solamente, pero meus amigos, esta xente era a que importou para mí o concepto de homofobia. Isto, claro, digo cho con 29 anos. Cando tiña 7 anos non pensaba isto, pero sim pensaba, hostia, os nenos que veñen da cidade son moito máis violentos conmigo, no? E chamanme maricón, que é unha cosa que non escoitei na vida, e que ninguna amiga das que viñen aquí no pobo conmigo dixérame nunca. Entón, eu descubrín que era maricón porque viña xente da cidade que sabía que era maricón, que tiña lo aprendido nos seus institutos e colexios de 30 alumnos por aula, pero nos éramos 5 e levámonos ben os 5, porque era un colexio rural. Entón, o que me marca do pobo en todo caso é isto, a homofobia importada da cidade, porque va aprendendo de xente que viña a pasar o verán. Isto non quer dicir que o meu pobo non sexa homófobo, obviamente, seguramente haya moita homofobia, pero escoita, eu saín do armario, non tive ningún problema nunca con ninguén por ser maricón máis alá dos nenos crueles, que todos os nenos somos crueles, eu seguramente teño sido cruel con outros nenos, non porque foran maricones, pues, mellor porque eran gordos, ou porque eran flacos, ou porque eran altos, ou porque eran machos. Porque o bullying ou a discriminación na infancia é unha forma de socialización que deberíamos cambiar, pero é. Entón, pois eso, non, violencia e pobo non máis que na cidade. Será esa pregunta. Sí, bueno, dixen así como un apunte así anecdótico, pero bueno, ti las a explicar así a túa cousa concreta, e así que, bueno, que tamén está ben, é así. Que quería decir? Non me acordo que quería decir. Quería decir, sí, que isto é un relato que, bueno, antes defendía así máis exacerbadamente e hoxe en día un pouco sin máis, é así, que moitas veces o urbano é moito máis hostil a xente disidente que o rural, é así. Pero, bueno, esa é unha percepción así concreta, así que moita xente non está de acordo, outra xente sí, pero, bueno, whatever, sí. Para sí, é como todo un debate, sí. Pero, bueno, a verdade é que creo que no rural temos unha ventaxa pequeniña, é que todo o mundo se coñece. Entón, é máis fácil pegar na cidade a un maricón que non coñeces de nada, non? Que che cae mal porque biches que ten pluma e vas a pegar, que pegarlle al maricón do pobo cando coñeces a súa nai, non? Cando sabes que é o fillo da Carmiña, que a súa nai e a túa nai son amigas, entón pegarlle ten unhas implicacións sociais ou un coste de capital social maior que se lle pegas a un descoñecido nunha cidade, non? Por exemplo, como explicación de eu que defendo que son igual de homófobos, pero hai xente que che dirá que non, que os povos son peor, e isto todo un debate, e eu entendo que cada persoa entra no debate dende a súa experiencia personal, única e intransferible, entón é moi difícil debatirlo, porque todos ponémonos pasionais. Eu son obxectivo, é así, non me pasa nada diso, é así, tal, non sei que. Eso é mentira, eu non teño diso, é así. Que quería decir? Claro, é que, bueno, sí que tiña guión e así, pero non o tiña apuntado agora mesmo, pero polo que recordo... Pois te saiu moi ben, Pensaba que estabas improvisando todo. É que a ti non che pasei guión, non, desto, así? Non. Pero bueno, non fa falta, non fai falta, así. Bueno, espera, que te iba a decir? Sí. Como crees que... Bueno, claro, porque ti, aquí falamos de identidade local e así, pero tamén falar así de identidade así. Bueno, a mí me gusta moito falar de identidade así, porque sempre tens que estar así falando de identidade, de ser marica ou non sei que, non sei canto, whatever, así. Pero, como crees que che pode influenciar a ti positiva ou negativamente a túa procedencia en contraposición a alguén que ven dunha urbe que calquera poboación en comparación pode ser unha urbe. Bueno, eu coido que hai moitas veces que fanse como afirmacións moi generalistas sobre o rural, no? Que dixeches denantes. Entón, o feito de ter crecido no rural, o rural poñolle moitas comillas, porque, ao final, a dicotomía está falsa, rural, urbano, cando é un continuo, bueno,
é outro Ya. tema, non? Pero, sobre todo agora, no século XXI, que tamén hai wifi nos povos, nas aldeas, que pensamos que es que están vivindo eles no século XIX, nosotros Claro, estamos no século 32 nas cidades, sabes? Non acaba de ser así. E ben Netflix, teñen os mesmos debates que nós e todo isto. Pero eu sí que creo, pois, que a veces podo ser un pouquiño máis crítico, non por nada, sino porque coñézolo dende dentro, non? Entón, bueno, é que esta generalización que estás facendo do rural, entre comillas, pois é un retrato a brocha gorda. Eu podo che dicir que os povos son moi diversos, xa non entre povos, dentro do mesmo pobo hai xente tan diversa como dentro dunha cidade. Entón, pois isto sí que me aporta positivo de, mira, pois, non sei, coñezo do que falo, oido, cando falo de ruralidade, non sempre. Se faláramos de enxeñería, enxeñería sempre é unha verba que me pareceu moi difícil en galego. Como é enxeñería? creo que é enxeñaría, con dúas E, ou enxeñaría ou enxeñería, unha cousa. Sí. Pois se faláramos de enxeñería non tería nin idea, pero mira, da ruralidade, pois ali estiven uns cuantos anos. Bueno, que tampouco, o sea, dentro de pouco xa vas a levar máis anos non vivindo no teu choio, Sí? ou xa os levas? No, ainda non. Déixame calcular. Aínda quedanme 2 anos. Pa os 31 xa levaré máis tempo fora que dentro. Pero podes te volver relocalizar, así, porque agora todo o mundo pode traballar, así. Sí, menos a min non me deixan teletraballar moito. Hai 15 días pedín unha semana de teletraballo e dixename, no, de lunes a venres unha semana entera non che podemos dar. E dixen, bueno, pois dame de mércores a mércores. E me deranme 2 medias semanas, que é o mesmo, non? Pero bueno, cousas absurdas tamén do mundo do capitalismo tardío. Xa, tardío e infructífero, así. Pero bueno, a ver, é que claro, a veces penso, en plan, en teoría, joder, de verdade che fai falta estar nese puto sitio, podendo coller, ti xa estás vacinado, que ti és vello, sí, ti estás vacinado xa. Sí, estou vacinado das dúas, son Moderna por 2. Dios mío, pois a mí ainda me chegou a cita hoxe, pero bueno, whatever, sí. A primeira? Sí. Pero que edade tes ti? Gugu Tata, 26. Bueno, tampouco é unha cuestión de edade, é unha cuestión de que Feijóo va vacunando un pouquiño lento. No, é que vai por áreas sanitarias, así, eu conozco xente que é do 96 ou así está vacinada, e a mí ainda non me chegou mejora, pero bueno, whatever. Mo feo, así. Que quería dicir? Sí, unha das expresións así máis fermosas así da cultura humana, así da tradición da cultura humana é a música, así tal, así. Hai xente que toca cousas así, ou hai agrupacións de música tradicional ali? Sí, mira, ali a tradición musical é moi parecida, bebe moito do País Valencián, que como che dixera antes está pegadiño. Entón, hai moitos povos teñen banda municipal, que é unha banda de viento metal, normalmente viento madera, cousas destas que fan o típico paso dobles e cousas así. Despois nas festas de verán tocanche fiesta pagana versión banda municipal. E despois hai tamén moita xente que toca a dulzaina, dulzaina en castelán, dulzaina en valencià, non sei se ten nome posible en galego. É como unha trompetiña, pero que fai un so moi agudo, moi agudo. Fan melodías típicas folclore tradicional con cas dulzainas. Moi agudo en plan estridente, non en plan un sentidiño, non. De feito, isto está mal que o diga porque é o instrumento tradicional da zona, pero dai un pouquiño de mal de cabeza despois dun rato. Pero, nada, o que pasa tamén é que hai unha cousa que chamanse os danzantes, que é como un baile, que delante solamente podían facer homes, agora xa fain nos tamén dos xenros, porque isto tamén chega ao rural, o discurso feminista. Nada máis poderían facer homes entre os 14 e os 18 anos e iban vestidos cuns vestidos blancos, vestidos o que entenderíamos por un vestido de muller. Pois como un vestido de muller de comunión ou de novia. Esa é a tradición mozárabe. Sí, a verdade é que non sei don ben, pero bueno, era un vestido branco con unhas cintiñas de cores por aquí arriba, entón, mentras van sonando as dulzainas, eles van cunhas castañuelas facendo un baile en filas. E despois hai outra modalidade que hai un palo no centro con moitas tiras de cores e por parellas van bailando e vaise facendo unha trenza conforme bailan con cas tiras de cores. Moi mariquita todo, isto é tradicionalísimo na miña comarca. Eu coido que daqui saín.
Algunha cosa vin cando era un bebé de 2 meses e dixen, mamá, eu vou ser isto de maior. Mamá de maior que ser mariquita. Si esa é a túa concepción de mariquita baixo a túa mirada así ciso occidental, é así. Que non entende Claro. a túa tradición mozárabe, é así. Que, bueno, a verdade é que Mira. conoso un tipo que era de... Bueno, non era de Cuenca, eran seus avós de Cuenca. Que bueno, conocino cando vivía en Alemanha, e sempre facía moita alusión a que tiña nariz de xudío, facía poñía así moi incómoda a xente alemana, así, porque decía, ai, como dices eso, tal, ter nariz de xudío, tal, e hostia, é verdade, é así, porque, bueno, obviamente, claro, por esa zona, a xente que non a marcharon tuvo que reconvertirse, é así. Hai tradición Pero xudía como é por o aí, por nariz esa zona. xudío? Non, eso como máis como tirando para Toledo e tal. Pola miña zona non creo, pero é que non sei como é o nariz do xudío. Se mo podes describir, podo decirte se me moita. Así recta, que é en plan como un pouco así, en plan chunga. Pois non, miña nariz é moi recta, creo, non. Ai, Non sí, é verdade, é así, perfil romano deses, moi estilizado. Perfil romano. Mira, ves, cousas romanas, sí, por ali, ruínas romanas todas as que tis queiras, o teatro grego de romano de Segóbriga, as termas, bueno, cousas destas atopaslas todo o rato. Pero xudeidade e narejosidade non acaba de... Non, tampouco hostil, o sea, que nunca pensei. Nunca escoiteu eu de xudíos ni de cousas así. Bueno, en castelán xa sabes que utilizase despectivamente xudío para chamar a alguén, pero aparte de eso non... Sí. Sí, en castelán cando dis a alguén que alguén é un judío queres decir que é usurero. Bueno, pero como chamas isto? Xenofobia non, lo outro. Antisemitismo. Pois nunca escoitara básico eso, español. Así, Pois sí, moita xente en Castela utiliza xudío como sinónimo de ladrón. Pois mira, cousa nova para min é así, cousa que aprendí. Sí. Bueno, Pois non sei que lle pasaba a este señor de Alemania, o mellor solamente quería incomodar e xa está. Hai xente que lle gusta incomodar, sobre todo os alemanes. Entón. No, sí, decía que, claro, bueno, sí que comparando é así, joder, é moi mítico, en plan, a mítica de xudía, en plan, por exemplo, a Barbara Streisand, que é xudía, é así, é moi icónica por ter en teoría nariz de xudío, é así. Pero no, decía tamén, porque un dos seus apelidos era un topónimo. Entón decía que, en plan, a xente que era xudía, o que fixo para cambiar os apelidos era coller o topónimo do sitio onde era. Sí. Entonces por eso dicía tamén. Pero bueno, sí. creo que non tiña probas máis alá disso. Pues non, os meus, máis alá desta suposición. Non, os meus apelidos son Casas Martínez. Casas é un apelido catalán, aínda que non o pareza. Por algún motivo que descoñezo, é moi típico no meu pobo, pero sais do meu pobo, en toda a Cuenca non hai outro Casas. Ahora, no meu pobo Casas hai moitísimos. Non sei quen sería o antecedente común catalán, pero un apelido moi común en Girona e nun pueblo de Cuenca, punto. El de Mario Casas tamén, e xa está. E outro Martínez, entón ti me dirás... Xa, Martínez, sí. como... Vale. Cousa máis cutre así que non... Pois mira, eso que miña nai é belga, pero é o que ten. Lembraste que che dicen cando sais de España persígueche televisión española a talonse, pois meus avós saíran de España e aquí está miña nai que tivera que volver co seu apellido Martínez. Xa. Podéndose apelidar Sí, cualsevol, sí. Sí, é verdad. Algo que, bueno, a min a título persoal, bueno, a título non, a nivel persoal, creo que así xeralmente así que axuda moito a entender como a identidade de calquera cousa, así, é o costumismo, a idea de costumismo de cada persoa, así. Tes algunha anécdota así costumista que poida axudar a completar o mosaico que é a túa identidade? Costumbrista da miña familia, entendo, entón. Na túa familia ou en xeral, ou algunha de persoaxe da vila ou da aldea ou que sexa, ou cosas distas. Pois mira, unha cosa moi costumbrista, no meu povo faise o bando. O bando, denantes facíase tocando as campás, no? Tocaban as campás, as campanas, da igrexa, entón anunciábase por ali cun micrófono como que testi, anunciábase pois as cousas importantes do día no pobo.
hoxe vai vir o que vende o pan, lembramos que non podedes aparcar os coches na praza non sei que porque comenzan as obras, o que che sei, morreu a señora Amparo, e xa está, pois isto anunciase. Entón, unha cosa moi costumbrista é que agora faise con música de Camela, por certo, entón ti estás un día tan tranquilo almorzando, o que sexa, ou estás cas patacas no campo e tal, escoitas nunca debí enamorarme, vivir sin ti cariño, no? Porque é música moi aguda, entón escoitas de longe, entón paras, pois a orella, ven o bando que un rapaz novo do pobo que non tiña outro traballo, lle deron este traballo, entón comenta, pois, hoy llega el del pescado, e comeza, lubina, merluza, carabineros, gambas, de todo. Hoy viene el de la fruta, piña, plátanos, melocotones, sandías, de todo. Así, vai facendo a lista de Mentira, toda a non xente é que vai así. vir e fai unha lista de exemplos de cousas que vende cada quen. Hoy hai mercado, sandalias, bragas, sujetadores, vestidos, delantales, de todo. Isto é unha cousa que pasa no meu pobo. E teño que dicir que hai tamén un código cas campanas que miña avoa entende, pero eu non, que é cando morre alguén no pobo. Porque Entón, estás comezan alienado. as horas campanas, claro, porque estás alienado. Comezan as horas campanas, según o ritmo e o tono das campanas, porque hai dúas, se van combinando, unha moi grande, unha pequeniña, unha aguda, unha grave, a miña avoa din, ui, morreu alguén, están tocando a muerto. Están tocando a muerto. Falla así cama, están tocando a muerto. Entonces, es que callan, porque é un momento importante, trascendental. Quedases escoitando e di, una mujer. Continúan tocando. Uy, joven, ha muerto joven, no ha muerto de la natural galán. Uy. Ay, pues por el barrio Santana, para arriba. Esta tiene que ser la Jacinta, porque claro, por allí, joven, que... Ay, no, no es la Jacinta, es la María Dolores que tenía un cáncer, claro, pues ya la tocaba, ay, pobrecita. Ahora voy a llamar a la tía Filomena a ver si... ¡Irene! ¡Llama a la tía Filomena a ver si ha sido la Jacinta! Irene es mi prima, que vive allí. Entonces, no, la Jacinta está ingresada en el hospital, pero no se ha muerto. Ay, pues ya no sé, las campanas se habrán equivocado. E ya está miña avoa falando cas súas campanas. E normalmente acerta, teño que dicir, Pero que coño é? O sea, en plan, o Silvo Gomero que se aparte. O Silvo Gomero que se aparte. El toque de muerto de mi pueblo. E tamén está el toque de incendio. Que isto xa non, agora xa pues, hai alarmas e te envían SMS e todo isto. Pero aí va tamén unha maneira de tocar que che dicía que había incendio, por que zona, polo norte, polo sur, polo este do pobo estaba incendio. No verán, tocando as campanas tamén. Pero isto sí que non o fan, como o muerto. Hai que avanzado, sí, ves, como discurría a xente, así, hoxe en día a xente está así toda emparifollada, co WhatsApp, non sei que, antes que inventaban así métodos de comunicación to guapos, e agora a poñer un emoji con lume, así, eso non é unha puta mierda. Hoxe a xente está infoxicada, porque hoxe tes que te dicen, hai un incendio no pobo, pois no Google, incendio en Arejos, Cuenca, e che sai ali 347.005 resultados. E non podes descubrir que incendio hai. Antes era unha mensaxe inequívoca, exclusiva. Toca a campana e che din, hai incendio. Cando? Agora, donde? O norte. Punto. Agora non podes... O Google non che permite esta precisión. É infoxicado. Pois, que cosa fea. Ai, que cosa... Bueno, a verdade é que sí que é certo, sí, porque, bueno, a ver, claro, texe que preguntar a alguén que sepas, bueno, supoño que conoceas a alguén concretamente, sí. Hostia, por que estou tan verde? Bueno, whatever. Non sei, eu estou vermello, estou vendome vermellísimo dende que empecé. No, pero isto é solamente audio, non? Non vais aí... Sí, vídeo todo, vídeo todo. No, pues, vídeo todo. Estou aquí mallando galego con vídeo todo. Quero pedir moitas desculpas aos oyentes sen make-up ni nada porque hai moitísimos anos que non falaba galego así seguido. Teño moitísimas dúbidas agora mesmo, pero bueno. No, sí que falas bastante ben, sí que falas bastante ben. De feito, outro día fixen un podcast con un conselleiro do PP de Pontevedra e falaba bastante peor que a ti. No, falaba bastante ben, a verdade, para a miña sorpresa, para a miña sorpresa.
Pero o PP saca algo en Pontevedra, si goberna o BNG dende hai como 10.000 anos, non? Sí, pero sí que teñen en plan, sí que teñen, creo que teñen, non sei cantos son, serán 20 e pico, o PP ten 5 ou algo así. Vale, bueno, alguén tiña que ser. Alguén tiña que ser de Cuenca, alguén tiña que ser o do PP en Pontevedra, xa está, non pasa No, a nada. ver, do PP son moitos, porque despois nas autonómicas sí que lle votan. Bueno, despois nas estatais sí que é máis en plan máis distribuído, pero nas autonómicas tamén gana o PP en Pontevedra, non penses ti que... Porque, bueno, este é off topic, sí, pero de feito o chavales estúvome alabando a labor como se pode expresar, en plan, como moderada do alcalde nacionalista Lores de Pontevedra e así, porque decía, porque claro, porque él non o ves sacando unha foto con Junqueras na Quintana, tal, non sei que é como en plan, que sexa do BNG que sabe así posicionarse para non alarmar así moito a xente. Pero bueno, whatever. Vale. Eso non pasa... Isto que era unha crítica a Pontón ou algo así, o... Sí, supoño que sí, que é como en plan, tal, non sei que... non como agora... Que eso non pasa, eso non che pasa a ti, porque o alcalde do teu pobo é así moi querido por todo o mundo, aínda que os grave salindo por fora en cuarentena. Buah, é que eso, pero hai todos os partidos, en plan, que solo hai PP e PSOE, supoño, non? Solamente hai PP, PSOE e independientes. Moitas veces presentase xente con plan independiente, entre comillas, pone independiente, que bueno, teño que escoller un puto partido, pero que non me apetece. Gobernar o PSOE, igualmente. Coido que nas primeiras eleccións despois da democracia sí que chegara a ter un concelleiro, o Partido Comunista, pero que a miña zona era moi comunista, era históricamente, de feito hai un museo aos combatentes republicanos, hai monumentos aos comunistas, aos maquis e todo eso por la zona, sobre todo San Martín de Boniches, que outro pobo, ten moitos monumentos e moita historia gráfica polas rúas de todo isto, están como moi orgullosos do seu pasado a relación cos maquis na Guerra Civil. Tamén hai moito guerra civilismo en consecuencia, pero o discurso da guerra non está moi superado. Que, bueno, tamén fan ben de non pechar as heridas e non se curaran, pero bueno. Entón, este señor non o queren moito, o que pasa que a señora do PSOE que había delante que era ainda peor, porque o PSOE, pues, xa sabes, como UGT, comisiones para pactos e traiciones, pero no... O sea, pues eso. A gente era que estar aí, así, tal, non sei que... Sí, bueno, tamén pensa que son 5 concelleiros, quero dicir, un concello moi pequeno. Está o alcalde e 4 persoas máis. Xa. Agora mesmo creo que son 3 do PP e 2 do PSOE, e xa está. E tradicionalmente pois eran 4 do PSOE e 1 do PP, algunha cousa así. E a esta xente o nivel crítica de Quinteira, o sea, de Junqueras na Quintana, cousas así, non chega, o sea, están de momento moi ocupados con traer un médico como para entrar en discusións tan grandilocuentes e macroeconómicas como o independentismo ou cousas así. Xa. Bueno, a ver, están máis preocupados polo médico. Claro, a ver, é que Pontevedra, a ver, é chungo así porque, joder, non é unha cidade enorme, pero bueno, o sea, é cómoda, en plan, está casi todo peatonalizada, obviamente, servicios de todo é así. E claro, realmente o Consello fai un pouco que lle dá a puta jana, porque, o sea, moi ben que sexa todo moderado todo o que ti queiras e así, pero tamén leva moitísimas cousas así, o sea, ultra gallegueiras e así, en plan, que claro, obviamente, é o único Consello que pode permitirse económicamente facer iso, é así, porque ten cartos de abondo, así, pero bueno, whatever, é así, que non está a falar de Pontevedra, eu non son de Pontevedra, que non importa Pontevedra? Bueno, eu estudei en Pontevedra. Estudiaches ali, ti eres de Boiro. Sí. Eu non sei onde queda Boiro. Home, imagíname por onde, porque... Imagínome onde porque faz a geada, pero podelo ubicar máis ou menos na miña imaginación, por ali polas rías de Muros e por ali, pero non... No, está na ría de Arousa, na siguiente para o sur. Na siguiente, vale. Sí, para o sur. Moi ben. Pues Muros queda moi lonxe. Moi lonxe, Muros. Bueno, desde pues non falas tan distinto da xente de Muros. No, que va. Bueno, sí, a ver, obviamente eu diferencio, escoito a gente de Muros, sei que, o sea, no, escoito que é de Muros, pero non hai moita diferencia. Pero desde a aldea dos meus avós paternos que viven en riba da Serra do Barbanza,
sí que se ve, en plan, hai un punto no que se ve toda a ría de muros, así, aínda que obviamente se tes que ir en coche tardas como unha hora casi, bueno, unha hora non, Sí. pero sí que se tarda bastante porque non hai autovía e iso, pero iso, whatever. Que máis quería? Que quería decir? Así. Bueno, sí, claro, pero ti es de Cuenca e así, pero obviamente, pois, se levas moitos anos sin vivir en Cuenca. Desafortunadamente, levas moitos anos sin vivir en Cuenca, Dios mío, tal, non sei que. E obviamente, bueno, que viviste en Valencia tamén, o sea, viviste Sí, en Valencia, en Santiago e a Barcelona. sí, en algures máis. Pois mira, Bueno, fun a bueno, Valencia porque... sí, bueno. No, que fun a Valencia porque na miña zona, pois todo o mundo cando hai que ir á universidade vai para Valencia porque é a universidade pública que hai máis preto, e xa está, Ja. non tiña outra motivación. Nada, estudiei xornalismo ali, en Valencia, E en foi valenciano. fermoso. Bueno, estudaste o grau ou licenciatura? Un grau. Son Ai, que... bello, pero non tanto. Bueno, a Son ver. primeira xeración Bolonia, primerísima. Bueno, claro, xa, por ser, claro, do 92. Claro, a ver, é que eu son de terceira xa son do grau, tampouco non... Claro, Non tanto. Pero bueno, no, exactamente. okay, quería facer unha consideración así máis xeral e así que como crees que influenciou na túa identidade, porque obviamente vivir neses sitios tamén influenciou a túa existencia hoxe en día, e así como crees Sí. que moldeou a túa persoa ou os teus prexuízos, as túas preconcepcións e todas esas cousas. Sí, pois mira, unha cousa moi curiosa porque aínda que vemos moita televisión pública en valencián e todo así no meu pobo de Cuenca, é certo que na España monofalante pois hai un odio cultural hacia os outros idiomas que se dan falado no Estado español. Entón, para min a experiencia de estudiar en Valencia, estudiar xornalismo en valencián, aprender valencián dende cero, para mí sí que foi unha maneira de aprender, sobre todo de politizar o idioma, porque ao final o castelán está moi politizado, pero a xente que fala o castelán non o concibe como tal. Xa. Politizar as relacións entre as lenguas, non? Entender as relacións de poder que se dan depende de que lengua fales. Sobre todo entender que eu tiña amigos valencianos falantes que podían ir ao calabozo, que podían recibir unha multa polo simple feito de dirixirse a un policía en valenciano, dien bon día. Eu non tiña a conciencia de que un policía pode che mallar porque lle digas buenos días, porque non o vai facer, porque a lengua do poder, o castelán, non? Para min, percibir este tipo de experiencias, de coñecer e crecer e ser amigo de persoas que eran discriminadas polo seu idioma, enriqueceume moito. As idiomas teñenme gustado de sempre. Eu era un neno que vivía en Cuenca, xa interesábame por buscar en Google como aprender ruso ou chino, cousas así. Pois mira, a día de hoxe falo galego, falo catalán, estou a aprender euskara. Isto indiscutiblemente ven da miña experiencia de ter crecido en Valencia, ter crecido con amigos valencianofalantes, non? O de ter feito un intercambio en Galicia e ter todos os meus amigos ourensáns. Pois sí, algún mozo tamén por ali polo pasado. Adeus, viquiños. Sí, isto condicionou moito a miña identidade. Tamén teño que dicir que, como xa dixen, miña nai é belga, e miran, isto non o dixen cando tiña que falar de que me diferencia da xente do meu pobo, non? Que me preguntaches algo que me diferencia, algo que se parece. Eu Non no meu todo o mundo pobo... ten unha nai belga. Non todo o mundo ten unha nai belga, e de feito, a min e ao meu irmán chamábanos os franceses, por dúas confusións. A primeira, que non entenden a diferencia entre Belga e Francia, entre Bélgica e Francia, falamos francés, por tanto somos franceses, e por tanto eu crecín nun pobo no que era considerado estranxeiro. Agora que está de moda este tema porque a xente discute se a na Peleteiro é galega ou española, ou é 50% galego, 50% negra, porque resulta que ser negro é unha nacionalidade incompatible ca galeguidade. Cousas así, pois eu polo visto era 50% francés e 50% enarejoso. Isto tamén como experiencia de crecimiento, de saberte que non acabas de ser do lugar onde estás crecendo, que a xente non te acaba de ler como unha persona 100% dali, tamén é bastante interesante. Seguramente tamén condicionou moito o meu gusto por aprender outras idiomas e a chegarme a outras identidades e non ser un español hacker de merda, non sei como decirlo. Pero podría ter crecido como un español hacker rancio.
Sí, pois isto. Son o francés de Narejos. A ver, toda excusa é pouca para fuxir de ser español, sí, pero bueno. Pero falabanche francés de pequeno. Sí, miña nai criounos en francés. É que de feito, hai certa hostilidade cando miña nai falaba nos francés en público, e a xente sempre dá por pensado que se estás a falar unha lingua que non entenden é porque estás a falar mal deles, ¿no? Porque a xente ten este ego, o que estás falándola para molestarlle a eles, que non estás ni percebendo que esa persoa está ali escoitando. Que dices ti? Porque escoitas conversacións nas que non estás invitado, pois tamén, pero a xente non fai esta reflexión. Ai, que maleducada, que nai tan maleducada, andarvos a transmitir un idioma que non era o correcto para o sitio onde estabas efectivamente. Sí. Deberías de mandarlle unha carta co teu disgusto, se así, cos teus reproches de adulto, de decir, mamá, estás facendo cousa fea por min, así, pero bueno, whatever, así. Ahora é demasiado tarde, así. Que máis? Bueno, xa te damos así bastante... que se tratar así máis cosas, así. Pues non sei, se es que preguntáchesme, xa non me quedan identidades, solo máis Ivón, o sea, preguntácheme por todo. Pero todos os datos costumistas así son poucos, así que son divertidos. Queres costumismo? Mira, vouche decir unha anécdota miña cando vivía en Galicia. Eu aprendí en galego relativamente rápido. Entón, cando coñecíamos descoñecidos, non sei se podes decir eso, e deixaban de ser descoñecidos, houbera un tempo que eu gustaba de decir que era de O Porriño. Entón a xente creíase que era do Porriño. Eu saía de festa no Tarasco por ali, coñecías a alguén na porta fumando, que xa onde es? Ata que un día coñeces a alguén do Porriño. Sí, un día coñecín a alguén do Porriño. No sitio este de Bocatiñas, que morreu hai pouco, a Tere. Un veciño tamén onde estés. A Tere era unha muller que facía bocatas de madrugada para a xente de mal vivir como eu. Ali facíase moita cola de xente de mal vivir, e un día dixenlle a un rapaz, pois sí, do Porriño, ele dixera, eu tamén, eu merda. Obviamente sempre acababa desmentíndolo de todas as noites, pero tiña gracia este momento de xogo. Entón lle dixen, sí, pois de toda a vida. Eu dixen, tira pa'lante, Cristo. E dixen, de que instituto? E eu quedei e dixen, do de enriba? Eu do de abaixo, entón non nos coñecemos. Pero a miña prima iba ao de enriba, digo, pois como se chama? É do Tebano, non sei que. Sí, dalle recuerdos, e xa está, e acabei aquí. E marchei e nunca lle dixen que non era dali porque puxenme moi tenso. Pero non lle quites a ilusión. Lle colou. Xa, imaginaste que este rapaz tamén era un Séneca, un psico e capullo como a eu. Está agora mesmo noutro podcast, noutro lugar, contando que el finxía ser do Porriño e que un día engañou un rapaz do Porriño. Podería ser tamén. Podería ser. Bueno, tiño unha amiga do Porriño, así. De feito, agora está vivindo no Porriño, así. Sí? Que feo, verdad? Eu nunca estive no Porriño, a verdade que é unha falta de respeto. Despois de todo un ano facéndome pasar por alguén do Porriño, nunca estive ni de visita, ni de largo, ni nada. Ao principio dicía de Betanzos, o que pasa é que de Betanzos atopábame con moita xente que sí que era de Betanzos, entón cambiei por Porriño, que era máis pequeno. Pois eu non conozco ninguén de Betanzos. Están todos en Santiago. Pode ser. Pero bueno, o que quería decir un dato así anecdótico do Porriño é así que, bueno, o Porriño é un sitio super random, non merece a pena ir miralo por nada, é así. Pero, bueno, si teño que ir a visitar a miña amiga que agora terá ali un piso, é así, de persona adulta, é así, e diste, Dios mío, tal, non sei que. Pero pareceu-me super curioso que o núcleo urbano do Porriño é así, está xusto na fronteira con outro concello de Mos. Ou seja, en plan, está como o Lidl, e despois hai unha rotonda, e a rotonda xa é o concello de Mos. En plan, está como xusto o concello na fronteira do concello, que é como en plan super raro, non? Non sei, isto non é moi común por ali. Eu nunca tive moi claro onde acababa unha parroquia e comenzaba outra. Home, onde poña o cartel, non sei. Pois xa está, pois o cartel o poñe no lado do líder, pois ali se acaba, non mo cuestiono. Pero é que acaba o concello, ou seja, o concello, despois é outro concello, pero iso é super turbio. Bueno. Sí, non? Pero é como unha zona como moi poboada. Claro, xeralmente a capital do concello, en plan, o núcleo urbano do concello está no centro. Sí, está no centro do... Ou na costa, ou si é en plan algo que ten máis interior, ou así, pero... Claro, está xusto na fronteira, pero claro, son dous concellos en plan que non teñen costa ni... Bueno, whatever. Pois isto é como Kansas City que ten a capital no estado do lado, na fronteira, pois eso. Kansas City, capital de Kansas. Ou como Alemania do Oeste.
Sí, pois tamén, seguramente. A ver, espero que non lle levanten un muro a xente do Porriño, non se merece, Ya. pero... Que, bueno, de feito, entereime hai pouco, porque, claro, bueno, eu estuve vindo en Alemanha 2 anos ou así, claro, unha vez dixérame non sei que, de que Bonn, que era a antiga capital, e dixen, a antiga capital de Ah, cando, de non sí. sei que. Claro, en De plan, dicía eu, onde? na Idade Media ou algo así, pero no, foi a antiga capital de Alemania do oeste, como se día, do West Deutschland, whatever. Non era, oficial era Berlín, pero era Bonn, fíxose capital, en plan, porque era máis, o sea, máis fácil, en plan, máis útil que fora unha capital que está dentro do territorio que non outra que está dentro dun territorio que está Sí, illado. Entón era a capital por efectivamente. iso. En plan, era a capital efectivamente. Ah, Pois pois isto non o non o, sabía. non o saiba, non o Agora, sabía. pois agora xa o sabes, así como a min. Deixas de ser un burriño como a min. Bue, pois, que A sabes? ver, Que? Dis. No, di Tiralle. ti. Non iba a decir se tenías máis preguntas de identidade, é que Sí. non... No, a verdade é que bueno, pon aquí no guión que teño guión despedida. Despedida. Non me preguntaches por la miña identidade catalana. Pois mira, eu estudio, traballo e pago impostos en Cataluña. Entón son máis catalán que os Pujol. Pero non, é que aquí hai todo un debate agora mesmo de quen é catalán, quen non é catalán, quen é bo catalán, como tes que demostrar o bon catalán que eres. Sí, hai debate dese. Non sei do debate ese. Teño dito moitas veces o de catalán porque gustame recuperar aí nesta final nasal de son catalán. Entón, decateime agora que estaba la pronunciación, como dicir catalán, moitas veces. Sí, claro, pois como persoa que ven de fuera, punto, pois claro, estou aquí nun territorio que está agora mesmo con un debate sobre a súa identidade e a súa autonomía pois moi calentito, pois plantexame tamén moitas dúbidas sobre a miña identidade, ¿no? Porque ao final pois estou vivindo aquí, teño un proxecto de vida aquí, hai cousas que me apelan, hai cousas de xente que en principio é da mesma meña corda política que de repente di cousas que exclúenme do pobo, no? O do colectivo, do suxeto político, e todo isto faime plantear moitas cousas, que eu atope coa autodeterminación, coa independencia, co que queiran, a mí non me molestan esas cousas, non me rayo para nada. Dame igual todos os estados burgueses, sexan do tamaño que sexan e teñan a lengua que teñan. Pero sí que me planteas moitas preguntas tamén, porque ao final, pois bueno, que che sei, crecín en Cuenca, despois Valencia, na nai belga, non sei que. Agora estou en Cataluña e todos os días pregúntame, son xa catalán ou aínda non son catalán? Hoxe, cal será o debate? O debate de hoxe me permeterá ser catalán, me excluirá de ser catalán, depende de quen escoites. De repente son catalán para Ciudadanos e non son catalán para Convergencia, de repente son catalán para Esquerra Republicana e non son catalán para UPP, nunca sabes, sabes? É como unha cousa moi complicada. Pero non nada, simplemente pois decía que por contarte pois unha anécdota que me pregunto moito pola miña identidade. Maricón son para todos, eso sí. A ver, eu creo que eso será un pouco máis o debate, bueno, que obviamente aquí tamén o hai, en plan sobre eso, a xente que está españolizada ou a xente que é catalana culturalmente de pura cepa, é así, que claro, eu vexo desde unha perspectiva en plan gallega e así, a ver, obviamente hai moita xente en Gallaecia que xa leva desde, xa non é en plan que cambiara a lingua solamente, en plan por iso, para en plan na época franquista, que lle falaron español aos rapaces para eso, identificarse ca lingua do poder, todo o que ti queiras, ou así. Hai xente que é culturalmente, íntegramente española, en plan, quitando que leva vindo aquí en plan a familia e tal, non sei que, todo o que ti queiras, pero, joder, ou seja, esa xente, por moito que ti que... Porque claro, aquí tamén hai moito, en plan, moito discurso do PP e así, e, bueno, tamén xente progre, en plan de Podemos e así, que di que en plan que os do BNG que reparten os carnes de galeguidade, así que poñen en plan que tens que ajustar isto, tens que ter este tipo de actitudes, tens que saber falar gallego, que tens que non sei canto. E obviamente hai moita xente na Gallaecia, e supoño que tamén, obviamente, tamén na Cataluña e así, que pois iso, que culturalmente é española, pero non deixa de ser, o sea, por moi pouco que che guste, sigue sendo catalana, porque nasceu aí, está aí e vai seguir vivindo aí. Ou seja, é unha parte de realidade cultural que experimentas o día a día, por moito que ti che parece en plan feo, que sexa así.
ainda que sexa española, todo o que ti queiras, pois iso, é o mismo que a xente turca, porque claro, en Alemanha hai 3 millóns de persoas turcas, pero obviamente xa son segunda ou terceira xeración de turcos, ainda que sexan sendo musulmáns, ainda que leven o como se chama, bueno, whatever, en plan, o turbante na cabeza, son ainda que teñen trazas culturais turcas, son alemáns, porque levan vivindo aí toda a súa vida, e seus pais tamén. É como en plan... É que outra forma de alemanidade, non? Claro, que é outra iso. forma de alemanidade, diversa. É que a alemanidade diversa, a catalanidade diversa, a enarejosidade diversa. Hai 120 persoas, pois haberá 120 persoas de ser de Enarejos, non? Claro, porque obviamente, que, bueno, isto xa está moi fora de tema, así, pero whatever. É que, claro, hoxe en día temos super asimilado que a mitad do vocabulario en español sexe de procedencia árabe, e que outros tantos sexe en plan de procedencia xermánica, non sei que non sei canto, pero claro, para que esas cousas atravesaran a todo vocabulario, tuvo que haber unha influencia cultural de centos de anos. É unha mistura cultural, é unha mistura xenética e todo o que ti queiras, pero claro, todo o que sexa mistura cultural e xenética e todo o que ti queiras, hoxe en día non se ve como algo posible ou non se ve como algo puro, porque está pasando agora mismo, pero para que ti hoxe en día sexas como eres, tuvo que haber moitísimas máis misturas culturais para que sexa hoxe en día a mezcla concreta cultural que eres ti. Cultural, xenética, todo o que queiras. Pero bueno, eso xa é debate un pouco. Supradebate que non ten nada que ver con isto. Supradebate que nada, que aquí viñamos a falar de Cuenca. Xa. Pero bueno, si que se enjadir algo máis? Que se enjadir algo máis? Pois non, falei moitísimo. Non falaste tanto. Non mintas. Non minto. Bueno, agora... Pues quiero dar las gracias y saludar a la gente de mi pueblo, Patricia, non sei. A mi prima Irene... A mi prima Irene, al Amparo que aún no se ha muerto, aunque suene las campanas. Bueno, pois agora podemos ir facer o post dio mío, así que, bueno, non é molar, son 10 minutos ou así, 10 minutos por aí, así. Bueno, vou dejarse así por vir falar así da tua cuenquidade, así, do teu take, onde cuenquidade, así, abures, así, we airio post, we dio mío, chaos, señor Cristo.